O mal tempo impediu a celebración do Bolo Fest. A previsión de tormentas obrigou a cancelar parte das actuacións, pero a música soou en Lousame. Había moita expectación pola chegada do Bolo Fest a Lousame, pero a alerta laranxa por tormentas e choivas previstas para o sábado á noite obrigou a modificar a folla de ruta e reducir o horario programado. Estaba todo preparado no Campo Vello de Cruido para acoller a quinta edición do Bolo Fest, que arrancou arredor das 2:30 da tarde co xantar. As actuacións musicais comezaron ás 4:30 da tarde co Espazo Talento, onde a Escola de Música Sondela amosou o potencial das novas promesas musicais da comarca. Tamén pasou polo escenario YG Heath e The Cots, banda nacida en Noia no 2023, e tamén amosaron as súas cancións Zorza Vella. Sen embargo, a chuvia e a alerta laranxa por tormentas obrigou a deter a música antes do agardado. O Concello de Lousame agradeceu ao público e aos músicos a súa participación nesta quinta edición do Bolo Fest pasada por auga e mira xa cara ao 2027 cunha nova entrega deste festival de música comarcal.